Praza de Abastos. En calquera cidade, o mercado é un exemplo da vida cotiá das súas xentes. En Santiago, a visita ao mercado ten un triplo interese: cultural, gastronómico e arquitectónico. Nel séguense mantendo as formas de comercio tradicional, de proximidade e o trato directo, o que constitúe un dos seus principais encantos. Na Idade Media, os vendedores ocupaban varias prazas da cidade, as de Praterías, a Cibechería e principalmente a de Cervantes. A finais do século XIX, decidiuse concentrar esta intensa actividade nas antigas hortas do Conde de Altamira. Así xurdiu este mercado de abastos, cuxas naves foron levantadas a fins dos anos 30 por Joaquín Vaquero Palacios. Se penetramos no seu interior, descubriremos como a súa arquitectura recolle a tradición da construción galega, co granito, as formas rotundas e un toque de sabor aldeán. O mercado abre todos os días, excepto o domingo. Xunto aos postos fixos das casetas, acoden a el as paisanas, nome que reciben as agricultoras que venden os produtos recentemente saídos das súas propias hortas e cultivados coas súas propias mans. Cada unha delas ten o seu lugar asignado e son as encargadas de colorear os corredores coas súas froitas e verduras. A nave máis rechamante é probablemente a dedicada aos peixes e mariscos, que chegan todos os días das rías galegas, o Atlántico e o Cantábrico. Noutras naves atopamos a famosa tenreira galega, o porco que protagoniza a tempada a partir da súa matanza en novembro, aves e coellos. Patacas, pan, froitas e verduras, queixos e tamén flores, sementes e plantas completan este bodegón que nos permite profundar na cultura gastronómica de Galicia. Todos aqueles que se o desexen poderán complementar esa experiencia degustando algún dos produtos que ofrecen diferentes locais ou simplemente asistindo a diversos eventos na súa renovada aula gastronómica.